Chámome Monse e diagnosticáronme un cancro de mama en 2006. Descubrironmo nunha revisión de empresa e a médica deuse conta de que había algo raro aí porque tiña un bulto nunha mama, mandoume por urxencias, enseguida me fixeron todas as probas e ao cabo de 2 semanas xa sabía o diagnóstico. A miña percepción sobre o cancro cambiou no sentido de que eu, como era bastante xoven, pensaba que eso só lle pasaba a xente maior ou a fumadores, a xente que tiña unha vida pouco saludable, pero eu nin era fumadora, nin consumía moito alcohol, facía deporte, levaba unha vida sana, entón aí descubrín que ter un cancro lle pode pasar a calquera, e a calquera idade. Necesitamos unha oncoloxía máis precisa porque hai certos tratamentos que funcionan con un tipo de paciente pero non funciona con outro. Entón, se avanzamos nese camiño, teremos terapias moito máis personalizadas e máis eficaces. Con respecto á investigación, nos avances no tratamento oncolóxico, eu creo que estou viva gracias a ela. Apoiar a investigación contra o cancro significa apoiar vida, podelle pasar a calquera, e o compromiso de hoxe seguro que revirte en nós o día de mañá. Aproximadamente o 25% das mortes do noso país débense ao cancro. Actualmente existen máis de 1,5 millón de pacientes diagnosticados e esta cifra aumenta anualmente con 200.000 novos casos. Ademais, por desgracia, estímase que estas cifras incrementaránse nun 70% nas próximas décadas. Oncomed é o grupo de Oncoloxía Médica Translacional do Instituto de Investigación Sanitaria de Santiago de Compostela. Conta con 13 oncólogos e outros 50 profesionais de distintas disciplinas, psicólogos, enfermeiros, auxiliares, biólogos, químicos, entre outros. Un grupo de investigación de vanguarda que desde Galicia loita contra o cancro, capitaneado polo doutor Rafael López. Precisamos moita máis investigación. Precisamos conocer os mecanismos íntimos polo que se produce o cancro. E, sobre todo, precisamos ferramentas que nos digan como está o cancro en todo momento. A biopsia líquida consiste en extraer un pouco da sangre do doente e nesa sangre poder estudiar todas as características do tumor nese momento, no momento en que facemos o análisis. Como se pode ver, é un método moi pouco agresivo que se permite repetir moitas veces e que vai a permitir estudiar profundamente como é o tumor para atacalo mellor. Ca oncoloxía de precisión soñamos con acabar co cancro dunha vez para todas. Dende o Grupo de Oncoloxía Médica Translacional, Oncomed, queremos levar a cabo un proxecto de investigación que vai ser pioneiro en España e en Europa. Este proxecto de investigación ten como obxectivo coñecer mellor os tumores, analizando as células tumorais e o material xenético que está na sangre dos doentes. Para levar a cabo este proxecto, precisamos financiación para adquirir equipamento, para contratar un investigador e para sufragar o costo do análisis de máis de 300 mostras procedentes de toda Galicia. De ser capaces de conseguir levar a cabo este proxecto, poñeremos a Galicia na vanguarda da investigación a nivel nacional e a nivel europeo. E o que é máis importante, daremos un pasiño moi importante para conseguir a oncoloxía de precisión, a oncoloxía que permitirá mellorar a calidade e a esperanza de vida dos pacientes galegos. Grazas á investigación, estamos logrando grandes avances na loita contra o cancro, pero aínda queda un longo camiño por recorrer. Por iso necesitamos o voso apoio para recadar 500.000 euros e levar a cabo o proxecto de investigación en biopsia líquida e así situar a Galiza na vanguarda da loita contra o cancro. Se queres colaborar, podes chamar ao número de teléfono que aparece en pantalla ou entrar na web oncomed.es. Aí atoparás diferentes formas de participar con nós. Esperámoste.